Lembramos desde que o 2011 é o ano europeo do voluntariado e aquí na revista imos seguir o traballo de diferentes organizacións solidarias. E por iso, nada mellor que aproveitar o pulo mediático de personaxes coñecidos para poñerlles cara aos miles de galegos anónimos que traballan como voluntarios nos máis diversos eidos. Hoxe estamos en Vigo con David Amor, o xigante de Salceda de Caselas, que reparte o seu traballo entre o deporte, o humor e a solidariedade. La Julia, Sonia, ¿subimos? Venga. Pues vamos a ver a Julia. O deportista e showman galego David Amor vai coñecer hoxe de primeira man o programa de voluntariado da Asociación Española contra o Cancro. Guapa, como estás? Hola, Obdulia, que tal? Bueno, eu son David, que tal? Hola. Así se coñeces, encantado. Sí, a David, lo veo mucho. Sí, bueno. Muchas gracias, que tal? A asociación puxo en marcha hai 5 anos un programa de asistencia ao domicilio e hospitalaria para os enfermos de cancro. Dan cursos aos voluntarios para acompañar os pacientes e mesmo para axudalos a facer xestións e trámites. Nos cursos de voluntariado pues, enseñamos pues, desde habilidades sociales, de como entrar, pues, o que comentaba antes unha voluntaria, como entrar nunha habitación, como falar de unha persona pues, que está moi enferma, ou como animala tamén, ¿no? Que ao final o que facemos sobre todo pois é animación, pois un pouco de desahogo pois, das súas preocupacións. ¿No? Esas cousas aprenden nos cursos, en da que en palabras das miñas, de moitas das voluntarias da asociación, pois elas din que nos cursos lles ensinamos máis todo o que non poden facer que o que deben de facer, porque o voluntario ten unhas tarefas moi concretas, ¿no? Moi determinadas. Teresa xa coidou do seu fillo e do seu marido enfermos e agora é un dos maiores apoios de Obdulia. E que tal, ben? Hai conexión, acertou? Sí, sí, sí. Estou deseando que venga el miércoles ou que vayamos al médico ou que... Para poder... estar con ella. E é moi curioso porque falando cos voluntarios non só é o que axudan eles, os outros, sino que eu penso que eles se sinten moitas veces axudados, non? Polas conversas que tens con eles, non porque se sintan mellor personas, nin lavas a túa alma por facer isto, sino polo feito de que eles, bueno, pois tamén é xente que ten compañía, que no caso de que nos contaba Teresa que viviu moitos anos que non salía da casa, isto era unha excusa para ela para salir da casa. Como unha irmá, como personas moi buenas, moi buenas. Les sale de dentro todo lo que hacen, se ve que lo hacen con amor y con mucho cariño. Perdón, tenía sí. Que decir que tengo usted unas uñas preciosas, me acaba de fijar. A veces son las familias las que te cuentan sus problemas, sus necesidades, sus angustias. Y bueno, es al subir el decir, bueno, yo me voy a poner en el lugar de los demás. Y entonces yo creo que a partir de ahí ya no hay problema. Y sobre todo el decir, mis problemas, que todos los tenemos, quedan aquí a la puerta, y ahora yo soy un ser humano con la mente dispuesta a escuchar y a darles alegría, a darles cariño. Y bueno, y a veces, pues si hay que llorar con ellos, pues terminamos a veces algunas lágrimas y que nos caen. E me considero afortunado e penso que se eu de alguma maneira, por pequena que sexa, podo contribuir a que se mostre este traballo que fai esta xente, pois maravilloso, e realmente os protagonistas son eles, os héroes anónimos son eles, e nós, pois bueno, aproveitamos este cacho que salimos así nesa pantallinha de Cencando e que a xente nos ve, pois decir, pois mirad esta xente que fai un traballo maravilloso, que son xente normal, como somos todos, e que sendo normales se pode facer moito sin necesidade de ser nin héroes, nin millonarios, nin sair nas revistas. Pois son como un máximo de 2 ou 3 horas a semana, non deben de estar con o mesmo paciente pois máis de 6 meses, normalmente terminado ese ciclo, pois teñen unha entrevista coa psicóloga da asociación para valorar pois posibles implicacións emocionais que as persudiquen a elas. A ver, Jesús, a que sorpresa te temos por aquí? A ver. Xa que todos os días é para Ana. ¡Hombre! ¡Buenos días! ¿Qué tal? Buenos días. Venga, no te conozco. A ver, espera. Puede ser. ¡Ay! ¡El que cuenta chistes! ¡Ese mismo! ¡El que cuenta chistes! Sí, ese soy yo. ¿Qué tal? ¡Venga!
O labor dos voluntarios non ten prezo, e son moitas veces o ombro no que se apoian os enfermos. Sen embargo, todos coinciden en que é moito máis o que reciben co que dan. Pero te voy a decir unha cosa, antes de nada, quero poner por delante que esta é unha organización moi seria, moi formal, que cando necesitas ayuda, te la dan, te la brindan a manos llenas, e desde luego, yo estoy moi contenta. Muy contenta, porque si en un momento dado no tienes quien te eche una mano, ellos te lo echan. David Zamora amosou que é grande ata de corazón e puxo o seu grau de area para dar a coñecer o labor destes voluntarios.